Este é un vídeo tutorial sobre como utilizar Tinkercad, que é unha plataforma online para crear obxectos en 3D. Primeiro temos que rexistrarnos e unha vez que estemos dentro da conta, darlle a crear un diseño. Aquí temos o plano de traballo, que podemos cambiar de perspectiva mediante este cubo. E podémolo mirar de todas as formas posibles. Para comezar a traballar podemos utilizar pezas que xa están na dereita da pantalla, que poden ser formas básicas, textos, símbolos ou outras pezas creadas pola comunidade. Podemos sumar ou restar volumes. Para iso temos que engadir un volume sólido e despois un oco. Seleccionar os dous aves e, en grupo, xuntalos. Desta maneira, o volume oco que tiñamos dentro do sólido restarase. Para mover os nosos volumes hacia arriba ou hacia baixo, pulsamos neste cono e arrastrámolo. Neste lado temos a medida dende o chan. Para xirar o noso volume, pinchamos nesta frecha e xirámolo no ángulo que queramos, que se indicará neste outro lado. Para xirar no outro sentido, utilizamos outra flecha que indica os graos. Para modificar o seu tamaño, utilizamos os cuadrados que hai ao redor do volume. Unha opción moi útil é a de bloquear as figuras que xa temos. Por exemplo, engadimos máis volumes que non queremos que se modifiquen, polo que pulsamos este candadiño de aquí. E con este tamén. E así, aínda que o seleccionemos, non lle pasa nada. Por exemplo, doulle a eliminar, pero como están bloqueados, permanecen aquí. Isto é moi útil cando temos o plano cheo de volumes e queremos seleccionar un, pero é imposible seleccionar ese volume únicamente. Vemos que podemos insertar todo tipo de volumes e ademais modificalos. Podemos insertar tamén calquera texto e modificalo tamén, cambiándolle a fonte, a altura, o grosor. Ademais, podemos cambiar calquera volumen que teñamos de sólido a oco desta maneira. E podemos cambiar a cor. Pódenos ser, ademais, moi útil ir a xeradores de formas destacadas porque son as formas que utilizan máis usuarios, polo que poden ser útiles nos nosos proxectos tamén. Ademais, podemos marcar algúns volumes da galería como favoritos e despois encontrálos máis facilmente nesta categoría. Ademais de agrupar as figuras, tamén podemos desagruparlas, facendo exactamente o mesmo, pero pulsando no botón de do lado. Hai que ter en conta que cando agrupamos dúas figuras, volvense da mesma cor, por exemplo, estas dúas. Polo que, se queremos facer algunha peza complexa como un ordenador ou unha impresora, non poderemos poñer as teclas de outra cor se agrupamos todo. Outra opción que nos ofrece este programa que é moi útil é a de duplicar. Porque, por exemplo, se temos que facer unha mesa cas catro patas iguais, pulsamos duplicar e temos a mesma peza encima da original. Como non, temos opcións para desfacer e refacer. Ademais, non temos ningún problema porque este é un programa que autogarda os nosos cambios a medida que os facemos.